Multitudinario acto celebrado onte pola noite na Casa do Mar para a presentación da candidatura do Partido Popular. Unha candidatura que volverá a estar encabezada por Manuel Ruiz, o actual alcalde, que por terceira vez opta a reelección. Ademais de dar a coñecer o equipo que o acompañará na lista, o alcaldable presentou tamén un paquete de 130 medidas dirixidas a que o municipio siga crecendo. Tales medidas abordarán os máis diversos ámbitos, como é o caso do medio ambiente, a mobilidade, a educación ou o emprego, ademais de propoñer actuacións concretas para cada unha das 9 parroquias, entre as que se atopa a creación, en cada unha delas, da oficina da alcaldía, para atender ás demandas dos veciños. Na súa intervención, o candidato fixo repaso das actuacións realizadas nestes anos, poñendo precisamente fincapé na boa xestión realizada. Nós non temos que dedicar o tempo de esta campaña electoral a falar de ninguén. O noso mérito é luchar con obras e luchar con feitos contra as palabras ou palabrerías. Non podemos perder o tempo en nada que non sea decirlle a xente o que fixemos, porque iso é a garantía de que esas 130 medidas e moitas máis que levamos seremos capaces de facelo, porque temos equipo, porque temos ilusión e porque temos unha experiencia que nos permite decir que Ribeira seguirá medrando. Entre os proxectos presentados figura a construcción dunha nova estación de autobuses, a futura circunvalación e a creación do tan ansiado novo polígono industrial. Arroupando a candidatura dos populares atopábanse tamén dous conselleiros da Xunta, os responsables de Política Social, Fabiola García, que pecha ademais a lista do PP ribeirense, e Economía, Francisco Conde.